Pois perdona, home, exconselleiro, con todo o respeto, e pido as miñas condolencias. Pero pensei que vos coñecíades todo. No, ahora xa estamos ubicados, sí. Elaboración de fertilizantes con residuos orgánicos biodegradables. Nido rápido. Que residuos orgánicos biodegradables? Estercos de producións intensivas, basicamente, porque de outro tipo de producións, bueno, eu digo que hai necesidade, pero non hai mercado. Residuos agroalimentarios, sobrantes ou excedentes da industria agroalimentaria, conserveiras, toda a industria do pescado, lácteas, cárnicas, bueno, o que temos en Galicia, lodos de depuración de augas, tanto de urbanas como de agroindustrias. Bueno, estamos regulados por unha normativa europea, transposta a directiva nacional, que dice que, bueno, a normativa europea clasifica os residuos en función de códigos LER, de lista europea de residuos. Establece o principio de jerarquización na gestión dos residuos, a primeira opción é valorización e a última a eliminación. Ese é un principio general e genérico para todo tipo de residuos. No noso caso específico, a opción de valorización que se fija como prioritaria é esta, a elaboración de fertilizantes ou o uso como fertilizantes deste tipo de residuos. En outro tipo de residuos, pois é a valorización energética, por exemplo. Neste caso, ahora está de actualidade, no das Pontes, porque se ve como posible suministrador de un combustible para que sea opcional ao carbón. O tema ven un pouco por un tema de proximidade tamén á planta das Pontes. O que se estaba buscando para as Pontes son combustibles con huella neutra de carbono, como pode ser unha biomasa forestal. Os nosos residuos fertilizantes teñen huella neutra de carbono, non computan a efectos da produción de CO2, e un dos materiales que estuveron ensayando e queren seguir ensayando para ver como alternativa temporal ao uso do carbón, ou unha co-combustión temporal antes do cese definitivo das actividades con carbón, que sea unha decisión pois que as empresas energéticas en España pois prácticamente tomaron todas, en algún momento pois vai suceder, é dicir, é algo que creo que nadie cuestiona. O tema está no timing, como está con términos ingleses, en que se fai, non? Pois hai empresas que xa o anunciaron o ano pasado, pois era antes do 25, outras tiñan o horizonte no 2030, bueno, e outras pois en cuestión de meses. Entonces, os nosos materiales si cumplen esas condicións ou esas especificacións para entenderse enerxía renovable, ainda que seña pola vía da incineración. Sería unha alternativa á biomasa ou a outros residuos similares. A clave está en que teñan huella neutra de carbono. Bueno, ahora que Severiano nos avanzou esa clave sobre as Pontes, que é noticia estes días, non sei se queredes... Sí, eu quero decir algo, porque, claro, vamos a ver, pareceme moi ben que unha empresa como a súa pois produzca, digamos, abonos orgánicos, non? Reutilizando residuos de lodos de depuradoras, de granxas, pero hai outro tema, é dicir, hai un eufemismo que é valorización enerxética, para decir incineración. Eso é queimar. Entonces, eso de que tenga unha pegada cero nas emisións de carbono é falso, e un economista o pode entender perfectamente. Vamos a ver, os árbores fixan o carbono que está na atmosfera, as plantas, todas as plantas fixan o carbono. Se nós volvemos a queimar esas plantas, devolvemos o carbono outra vez á atmosfera, entonces non nos sirven para nada os bosques que están fixando ese carbono. Entendes? Eso, hai estudios que demostran ou amosan, non hace falta ningún estudio, é simplemente sentidiño común, é dicir,
ti quemas leña, ou que sea, ou calquer residuo vegetal que fixou o carbono, o que faz é devolver o CO2 á atmosfera, entonces non estás realmente facendo nada polo medio ambiente. Vale, un comentario simplemente. O da huella neutra de carbono, evidentemente, non o desarrollou, nin o inventou Agroan, non? Senón sesudas mentes e científicos que chegaron ou fijaron ese criterio. E entendo que a diferencia é que se queimamos leña, se queimamos bioresiduos, outro árbol está medrando, está cubrindo esa captación. É un recurso renovable. En cambio, se queimamos residuos fósiles, todo o que queimemos teremos que esperar millóns de anos hasta que se volva a facer carbón ou se volva a facer petróleo. Non vou entrar en cal é a lectura correcta, non? Según esa teoría, que plantemos un bosque para que fixe carbono, eso non é unha boa idea, non? Porque non o sei, quero dicir que isto vamos a ver, científicos, universidades e a Unión Europea claro, vamos a cambiar. Vamos a cambiar. Non sei se Ricardo quere comentar algo do asunto. Eu que non domino todo o tema técnico do que estades falando, si que sobreentendo unha cuestión, é dicir, que hai unha planta que estaba quemando un determinado material, primeiro lignitos, logo houve que traer carbón de fora, e que está considerado medioambientalmente pola normativa europea, pola normativa internacional, que non é viable. Si se plantexa unha alternativa que, dende o punto de vista medioambiental, sexa aceptable pola Unión Europea, polos organismos internacionais, e que permita manter a planta, e que permita, por lo tanto, manter os empregos, perdona, pero non vou entrar en esas disquisicións dese tipo, porque chegalle ben con que haxa unhas determinaciones que impidan que esa planta poda traballar tal como está. Si hai alternativas posibles que son aceptadas, eu creo que hai que mirar. O tema este do que estamos falando, por poñer así a cousa un pouco máis horizontal, do tema industrial, da provincia de Lugo e de Galicia en xeral, e de dúas plantas, de dúas empresas que son problemas vellos e recurrentes, tanto da Lumina Aluminio como da planta das Pontes. Una, no caso duna, por os costes enerxéticos tremebundos, é dicir, para que se faga a xente unha idea, o consumo enerxético da Lumina é o equivalente ao conxunto de todas as grandes cidades de Galicia. É así. Eso ten unha repercusión terrible nos costes, entre o 40 e o 60% dos costes da empresa, e iso de xeito reiterado aparece como un problema en riba da mesa. Eu recordo cando nos estamos no goberno que un par de ocasións houbo que ir a Madrid, xestionar, discutir, para bañar, porque a empresa amenazaba con marchar. O fai reiteradamente. Eu, para dicirlo máis claro, chantajea con marchar, reiteradamente. E hai que darlle unha solución, eu creo que definitiva. Definitiva, que eu creo que pode ser a do Estatuto de Consumo das Empresas Electrointensivas que está facendo o goberno. Penso que pode ir por aí. Que pode reducir un 20% o coste. Bueno, parece que incluso para certas electrointensivas valería, pero se quedaría algo curto para... Bueno, en todo caso, eso está en riba da mesa, supoño que aí haberá que axustar. E no caso das Pontes é un tema similar en cuanto estamos falando, decir que é unha planta que parece ser que ou se busca unha alternativa viable dentro do punto de vista medioambiental ou eso non é posible que funcione. Pero claro, o problema das dúas plantas, ao final, é un problema moi similar, que é o monocultivo industrial que hai en ambas as dúas comarcas. Son comarcas terriblemente dependentes na Mariña de Lugo de Alúmina e na zona das Pontes, na comarca das Pontes, desta industria. E o problema que hai é que seguramente haberá que poñer en marcha políticas de diversificación industrial en ambas as dúas comarcas antes de que peche. Antes de que peche. Porque o normal que facemos, que é moi español, esperar que veña o problema e logo a ver se o amañamos. Por lo tanto, eu creo que as industrias como os seres vivos teñen un ciclo vital. Non duran para sempre. En algún momento, esas industrias, por distintas razóns, poden durar 30 anos, 50 ou 70, pero
esas industrias nun momento determinado deixan de existir. Por lo tanto, hai que buscar alternativas en comarcas como a Mariña, onde esa industria creo que supón, parece que o 35% do PIB Dicía da comarca. que Roberto nos pode apuntar eso e volveremos ao tema medioambiental. De acordo, moi ben, sí. Pero creo que Roberto, desde o punto punto de de vista vista... económico é evidente que o peche de calquera destas novas industrias supón unha perturbación moi importante para cada caso da comarca. Entón, desde este punto de vista é un problema económico de fondo. Estamos apuntando por unha parte posibles solucións que en todo caso eu considero que son de curto prazo. É dicir, hai un problema máis de fondo que tamén está relación, que non se soluciona co estatuto do comercio, porque é un problema que o cambio de modelo enerxético que temos de fondo. É dicir, non podemos seguir con este modelo enerxético, está claro que temos que cambiarlo, e non estamos deixando, estamos adiando o problema para máis adiante, e non tomamos cartas no asunto de verdad que o cambio do modelo enerxético, ou como vamos a xerar enerxía para poder atender as necesidades enerxéticas que van a ser cada vez crecentes no tempo. Estamos nun modelo no cual vais a potenciar o uso do coche eléctrico, vais a potenciar todo este tipo de tecnoloxías supostamente con enerxías renovables, pero non estamos invertindo o suficiente nestas enerxías renovables. Entón, hai un problema económico que é o cambio de modelo enerxético, e hai outro problema que é o modelo de cambio económico, o modelo económico, o modelo de crecemento destas comarcas, que vai en línea con decía Ricardo. Si temos un monopolio productivo vía produción de enerxía, vía produción de aluminio na Mariña, e non hai alternativas económicas. E iso, buscar alternativas económicas a ese tipo de actividades non é doado, e levamos adiando moito problema durante moito tempo, posiblemente porque desde o punto de vista político non é rendible. Claro, pero non está arriba da mesa a alternativa, está o sostemento do actual, non? Sí, que penso que ese é o tema, é dicir, estou de acordo que temos que diversificar, é dicir, temos que, esos traballadores, se diversificamos e creamos postos de traballo en outros sectores productivos, pois é bo para a comarca e para todos. Xa non tanto eso, igual os seus fillos, é dicir, estar buscando o seguimento desas familias. Esas familias forman parte do ecosistema, os seres humanos, as persoas, somos partes do ecosistema, e entonces temos que ter en conta que as familias teñen que ter ingresos, as familias teñen que manter os seus fillos, pero tamén teñen que pensar que mundo espera os seus netos, porque si destruimos o digamos, dañamos tanto o planeta no que eses netos van a vivir, que lles quedará? Entonces, estou de acordo con eso, que hai que diversificar. O que non estou de acordo é que Endesa fixo unhas probas ca biomasa e dixo que non lle valía, que aquelo non superaba as emisións permitidas pola Unión Europea e que eles non, además, non é rendible, sale máis barato o carbón que eso, entonces, claro, económicamente tampouco é viable. Entonces, hai unha novedade aí hai que buscar unha solución política, porque é moi complexo. A novedade que creo que onte ou antonte nunha reunión que houve en Madrid, Endesa plantexou a posibilidade de reestudiar como daba a sensación que non se mirara con moita atención as distintas alternativas propostas de biomasa, de lodos e tal. E quedaron en reestudiar o tema, dar no mes de xaneiro unha resposta con respecto ás dúas cuestións, a capacidade productiva ou a rendabilidade da empresa e a cuestión medioambiental, que terán que ir xuntas, claro, lóxicamente. Severiano estuvo sentado, creo, non, cos de Endesa, ou se xa estuveche sentado con ele? Non, ainda está pendente igual vos tedes información de por que nesa primeira resposta Endesa non a valoraba como posible. A ver, nos temos unha información externa, non somos conocedores da realidade interna en detalle de Endesa. Sabemos que se fixo un estudio que se fixo con distintos combustibles, todos baixo ese criterio de huella neutra de carbono despois dun análisis de ciclo de vida de esos produtos e según os criterios que marca a Unión Europea. Entre eles, probouse con os nosos materiales. E os datos que temos é que o resultado de produción energética era interesante, ou al menos esperanzador,
e os datos económicos resultantes desas pruebas, que non sei se foron demasiado cortas ou foron suficientes, Foron 3 días nada máis. non o sei. Sí, 3 días. Claro, pois os costes derivados dese ensayo en esos días pois foron os que foron, para poder extrapolar a futuro e poder ser competitivo, enténdese que se necesita máis tempo para poder afinar costes, que creo que é un pouco onde está ahora o tema. Por un lado, eu creo que a empresa ten claro que o carbón é pasado e o futuro son as enerxías renovables, pero aí hai un período de transición que é o que hai que definir. Estes días de atrás creo que houve que poñer en marcha algunha instalación que levaba anos parada porque non se daba atendido o consumo nacional. Eso quere dicir que non, o que estou dicindo é que esa transición é indudable. Eu creo que o futuro é verde ou non será, ou azul. Por qué? Porque hai conciencia social, porque hai conocimientos e tecnoloxía para poder ir a ese mundo, pero hai que ir con cabeza e non de forma brusca ou abrupta. É a nosa consideración. E creo que a empresa está en esa tesitura, é dicir, vale, o carbón sabemos que é pasado, vamos a ir ás renovables, estos mesmos materiales serían a mesma materia prima, por exemplo, para biogás, que é unha das cuestións de renovables que se está falando e que eu creo que terá moito futuro. E ao final, bueno, pois o biogás non acaba de ser tamén unha valorización energética indirecta posterior, non? E eu creo que a clave está aí, en definir como se vai facer esa transición dos combustibles fósiles ás enerxías renovables. Se durante un período se pode ir incorporando combustibles non fósiles para facer unha transición programada, nos estuvemos, bueno, como invitados e como ponentes na cumbre do clima, porque somos miembros do Comité Ejecutivo do Pacto Mundial en España, somos a única empresa en este momento miembro do Comité Ejecutivo, e aí falábase de unha transición energética justa, unha transición justa. Vale, eu creo que aí se pretendía recoller un pouco estas ideas, non? Que seña ordenada esa transición, que a nivel social de traballadores de población pois tamén seña ordenada e progresiva, e mentre se vai cerrando este capítulo se vai abrindo un novo capítulo. E, evidentemente, esa decisión corresponde á empresa, ao titular da explotación. Pola nosa parte, todo o que poidamos axudar, arrimar o ombro e participar, pois encantados, porque, aínda que ao final non fora viable, e a decisión final en xaneiro ou cando seña ir a un cierre inmediato, non cabe dúda que de aí quedou moita experiencia, moitos datos, analíticas e toda unha información técnica que servirá para algo no futuro. E iso é o noso papel en este momento. Un dos sectores máis afectados ahora é o do transporte, os camiones. Sí, claro. Os camioneiros, entonces, digamos que eso casi está... Bueno, non sei se precisarían tantos camións si se fai... Se non ven... Isto ven de Indonesia ahora mesmo, non? Bueno, entra polo porto de... Sí, polo porto de Ferrol, creo que hai varios orígenes, pero maioritariamente ou foi Indonesia. Pero creo que tamén de Colombia e de máis sitios. Eu creo que a central estuvo probando con distintas calidades, con distintos orígenes e con distintas situacións para poder avanzar progresivamente na reducción. Respecto das emisións, a inversión que fixeron últimamente creo que iba un pouco en línea de mellorar a calidad das emisións, cando ainda se pensaba en que o cierre, pois, non sei se era o 2030 ou cando pensaban, que en todo caso estaba en línea cos acuerdos internacionales e cos plazos internacionales que se fijaron para este tema. O que pasa que, o sector e a demanda social foi máis rápido, digamos, cos acuerdos internacionales. As demandas sociales son clarísimas de ir hacia as enerxías renovables,
E as térmicas ou os produtores de energía térmica pois tamén viron que tiñan que moverse de alguna maneira e avanzar e chegar antes a esos objetivos do que marcan os acuerdos que regulaban este tema. Parece que no tema de as pontes, iba a decir, está claro, hai un camiño que se pode Estás tomar. estudiando un camiño, sí. Preocupa un pouco máis o tema de da esforzo Alcoa. en estudiar un camiño, porque o plantexamento inicial da empresa, incluso ese de que en xaneiro pecho a porta e tal, unha empresa que ademais está, dende o meu punto de vista, bastante cuestionada na súa reacción económica tanto coa comarca como co país. Tanto coa comarca como co país. Os beneficios desa empresa, sabemos todos onde están indo e tal. Eu creo que esa empresa ten unha obriga con as Pontes, con Galicia, e, por tanto, ten que facer un esforzo, aínda que sexa, digamos, dentro do punto de vista da rentabilidade da empresa menor, ten que facer un esforzo aí, ten que facer coas Pontes e ten que facer con España, que o tema desta empresa, que sabemos todos é de matriz italiana, unha empresa pública italiana, pois é moi de tratar con cuidado. Eu quería enlazar co tema de Alcoa precisamente por preguntarle a Roberto, que é o experto en economía, cando as decisións se toman en Pensilvania ou dependen de que a planta de Australia sexa moito máis eficiente, de verdade se pode facer algo aquí, claro, porque dices baixar a luz. A ver, está claro que a planta de Alcoa, desde o punto de vista productivo, é eficiente. É dicir, se os custos da enerxía foran moito máis reducidos, estuveran equiparables aos de Francia a outros países europeos, a planta sería rendible. Entón, desde ese punto de vista, non hai ninguna queixa desde o punto de vista da estrutura empresarial. É dicir, Alcoa na Mariña é unha empresa eficiente, funciona como ten que funcionar, fai as cousas ben, o que pasa é que ten un problema que é un problema de custes de enerxía que veñen debido a, digamos, a unha regulación moi deficiente, digamos, dixémoslo así, expresado desta maneira, do mercado enerxético. A ausencia dun modelo enerxético de longo prazo está provocando que o custo da enerxía en España sexa moito máis alto que en outros países, e que non haxa unha planificación de cara a como ten que ser o custo desta enerxía para as industrias que son altamente consumidoras de enerxía. Este estatuto que se está intentando aprobar. Entón, que se pode facer? Desde o punto de vista político, buscar alternativas, porque desde o punto de vista empresarial está claro que ou se reducen esos costes ou a empresa non é rendible. Isto é un problema, porque cando unha empresa non fai cartos, hoxe en día pecha e non mira para outro sitio. Que é o que teríamos que facer dende aquí? Eu creo que tratar de presionar para que efectivamente o custo de enerxía é moito máis en Galicia, que somos grandes xeradores de enerxía e non nos beneficiamos de precios máis baixos, que é outra das grandes paradoxas do modelo enerxético, que nos tiñamos que asumir os costes medioambientais da produción de enerxía con presas hidroeléctricas, con as torres a chimenea das Pontes que botou durante tantos anos chuvia ácida, que eso non revirta en precios, por menos precios máis baixos de enerxía para nós que estamos producindo esa enerxía. É paradóxico isto que a enerxía une os dous problemas, non? De diferente xeito. É paradóxico, por exemplo, que nós temos enerxías renovables, temos un montón de generadores eólicos, pero resulta que a empresa ten a sede en Madrid. Entonces non tributa aquí, ni figura como que Galicia é productora desa enerxía, sino que Madrid a que produce a enerxía cos muiños que están aquí. Eso é sorprendente e paradójico, non? En fin, evidentemente Alcoa é unha empresa que consume unhas cantidades inxentes de enerxía eléctrica e posiblemente se lle poda aplicar un custe máis baixo a esa tarifa eléctrica, pero o tema da Alcoa é moi complexo, porque a produción de aluminio é complicadísimo e hai impactos medioambientais tremendos, non? Un deles, o máis grave, son a balsa de lodos tóxicos que está situado en unha zona elevada, non? E iso, en Hungría, reventou unha igual desas. Entón, ten un pH altísimo. Iso é peor que a lexía. Entón, se un día reventa, pois, primeiro, arrasaría a piscifactoría que está baixo. É dicir, iso é un perigo.
un perigo que levamos estudiando desde hai moito tempo, se coñece desde hai moito tempo, e non se resolve ese problema. Temos o problema da contaminación por flúor nun perímetro de 3 km ao redor da factoría. É o único sitio en Galicia onde eu vin animais enfermos, porque o flúor vai depositándose na superficie da erva, e entonces se un animal que está facendo sempre ali, que non come outra cosa, pois, por exemplo, ovellas ou vacas, acumulan o flúor no esquelete, e eu teño visto vacas deformes. E teño os análisis, que unhas niveles de flúor extraordinarios. Entonces, despois, como fan o transporte da lama vermella, que chamo así, hacia a balsa? En camións a ceo aberto. Entonces ven o vento, se queda nos charcos e vai queimando a pintura dos coches. A COA paga aos propietarios dos coches, porque xa perdeu todas as denuncias que lle fixeron. Entón, realmente é complicado o tema de saúde ambiental que provoca a COA. Entonces, evidentemente, eu sei que hai moita xente que depende desa empresa. Hai moitas familias que dependen desa empresa. Se fala de 2000... Sí, es que eu estou con eses traballadores, pero es que a ver, non quero ser catastrofista, pero se ven un inverno destos co cambio climático, que chove, esa balsa pode derrubarse. Xa sei que Ricardo non estuvo nunca nesa posición, pero como é o único político, imoslle preguntar como se toman esas decisións. Esas decisións son complicadas e normalmente hai que buscar o camiño do medio, lóxicamente que a preservación medioambiental máxima que se poda nunha industria que cando se implanta os criterios medioambientais eran outros, e polo tanto cambiou a mentalidade da xente, pero a actividade da industria sigue sendo a mesma. Claro, é que efectivamente para saber o que é esa industria hai que ser conscientes de que entran 4 toneladas de bauxita que se transforman en 2 de alúmina que van a unha tonelada de aluminio, que de cada 4 que entran 3 quedan en algún lado. Por tanto, do punto de vista medioambiental, eso hai que tratarlo moi ben. Eu supoño que esa balsa estará correctamente protegida ou correctamente... Non é enorme e é unha empresa que... Sí, como é. Ahora podese ver co Google ese se ve de maravilla. E a información que eu teño é que eso está asegurado. Pero bueno, creo... Tamén estaba asegurada de Hungría e algo fallou. A xente, indudablemente pode ser... xente que quedou cega porque eso é corrosivo. É un pH altísimo, é un perigo público, Bueno, por eso decía eu que todas estas calquer industria, os de Lugo, que recordamos Lugo, recordamos a Bella, que iba a estar sempre e deixou de estar, RTR, que iba a estar sempre e deixou de estar, o Frisa, sabemos o que pasou, é dicir, as empresas nacen, viven, teñen un desenvolvemento e morren. Hai un tempo, non sei cal é o tempo de Alúmina, ni sei cal é o tempo da Central das Pontes, pero terán un tempo. Por lo tanto, o que é necesario, falando de política, é diseñar políticas de industria alternativas, porque o problema de que estamos a falar é que somos tan dependentes de dúas industrias nestas comarcas que supoñen, estamos falando de a xente que traballa en alúmina, son 1000 traballadores directos, 500 traballadores indirectos, pero probablemente 3 postos de traballo por cada un dos traballadores directos ou indirectos que están metidos na planta na comarca da Mariña. Eso é unha explosión, é dicir, o fallo da alúmina é unha explosión na comarca da Mariña, é unha pobreza absoluta, estamos falando de miles e miles de familias que viven deso. Por lo tanto, xa se debería de estar pensando dende o diseño industrial, de actividades, de servicios, de industria, pero fundamentalmente industrial, porque as outras actividades teñen unha dimensión razonable, debería estar pensando en alternativas en comarcas, como comentabas ti ben, industrialmente dependentes ou de unha empresa. E non se está facendo eso. Prácticamente as industrias que hai na Mariña, pois algunhas da madeira, en torno de Mondoñedo, derivados do peixe, pouco máis, pero iso ten moito máis recorrido.
vos o tedes que saber ben, pero o aproveitamento das nosas capacidades primarias ten moitísimo máis recorrido, a transformación, a cualificación dos produtos, o valor engadido, todo eso ten moito recorrido que non estamos facendo. Temos aí unha industria que e non pensamos en pasado mañá. O pasado mañá non vai estar. Por lo tanto, hai que pensar en eso. E iso é o que me está preocupando e me preocupa de Alumina. Eu espero que a empresa, con todas as garantías medioambientales que ten que ter, poda traballar moito tempo. Pero hai que pensar en cando non este Alumina. Cando non este Alumina, hai que ter unha alternativa moi potente, que non vai a ser unha empresa. Roberto ten alternativas. Un conxunto de empresas. Polo menos en teoría. No, por eso falaba antes dunha visión de máis de longo prazo. Claro, é complexo. O ideal sería, de novo, como dicías ti, con todas as salvagardas medioambientais, que a Alumina seguirá funcionando e que se garantiran de momento esos postos de traballo, pero comezar a traballar xa sobre alternativas. Cal é o problema? Estamos ante unha nova revolución industrial, estamos ante a aparición de novos procesos productivos que además van acompañados que o uso do traballo vai ser cada vez menor, cada vez máis automatización nos procesos productivos. Entón, hai que hilar moi fino, hai que ver cales son as capacidades, hai que ver cales son as potencialidades do entorno e tratar de orientar a política industrial cara a eso. Estás a facer? Bueno, temos grandes plans de desenvolvemento, temos a especialización inteligente, a introducción das tecnoloxías nos procesos productivos, hai moitos planes operativos a distintas escalas, pero claro, que todo eso acabe xerando nova infraestructura industrial é outra historia. Eso leva tempo, non? Severiano, como a vosa empresa surxe, cal é a idea? Porque digamos que ese tipo de empresa da que fala Roberto, unha empresa de recente creación que aproveita todo isto, como é o xerme da... Bueno, somos unha empresa que naceu no rural, que vivimos basicamente da relación co rural, que esta línea de actividade se iniciou de forma un tanto casual, pero, bueno, moitas outras cousas tamén creo que suceden así. Non foi un estudio de mercado, é un plan de negocio definido, sino que foi unha serie de casualidades e atender a esas casualidades desde unha posición que nos parecía que podíamos atender. Pero o origen está no rural, estamos moi relacionados co mundo rural e co mundo agrícola e desde logo intentamos incorporar todas as novas tecnoloxías que nos permiten ser tan competitivos ou poder ser tan competitivos como se estuviéramos ubicados en outra zona agrícola ou industrial máis desarrollada. Eu creo que aí nos e o entorno agrario ten moita potencialidade, desde logo que sí. Como se traslada eso ao sector industrial clásico? Pois non o sei. Evidentemente non teño nin idea. O industrial clásico posiblemente vai desaparecer tal como... Claro, pero eu creo que sí, que vai desaparecer, que se abren novas oportunidades. Eu son positivo respecto do futuro. Creo que o medio rural e a despoblación do medio rural e a España vaciada nunca tuvo tan fácil ou vai ter tan fácil como que as novas tecnoloxías frenar esa despoblación e incluso ser capaz de captar nova población, porque basicamente soportándose e amparándose nesas novas tecnoloxías, porque se permiten ter o mismo, prácticamente facer o mismo que antes si querías facer na ciudad. Nos mesmos, a planta, o origen, todo está na Ponte de Outeiro, en Castro de Rei. Temos oficina en Lugo, mantémola en Lugo, porque cando empezamos, alá polo ano 2000, en Lugo tiñamos internet a unha velocidade razonable, que hoy sería ridícula, pero que na Ponte de Outeiro nin unha velocidade nin a outra. Hoy non temos diferencia entre a planta e a oficina. Bueno, pues de momento seguimos con esa estructura, porque, bueno, como oficina administrativa, pues bueno, estar cerca da administración, que no noso caso é un contacto continuo, bueno, pues ten outras ventaxas. Pero o motivo foi inicialmente un motivo tecnolóxico, un motivo de carencia de novas tecnoloxías ali. Pois teño unha idea tecnolóxica para a súa empresa que pode ser moi interesante e moi boa. Que lle parece? Pois son todo oídos. Pois vamos a ver. Sabe usted que o metano se pode producir polos residuos orgánicos das granxas, etc. E o metano ten un efecto invernadoiro moito máis
grande que o CO2. Entonces, se usted produce metano e queima metano como biocombustible, entonces sí mellora digamos, o medio ambiente, porque en vez de emitir metano, emite CO2. E sempre é mellor emitir CO2 que metano, que ten máis efecto E o metano é captural. O metano non era o dos gases das vacas. Exactamente, pero por eso hai que queimalo. Se o queimas, xa non é metano, CO2 é agua. E o tema do biogás. O metano, bueno, depurado, pues, podería sustituir ao gas natural. Claro, aí vamos. Ese é o proxecto, esa é unha tecnoloxía que nos levamos estudiado bastante, que tuvemos un proxecto importante para desarrollar no ano 2008, despois, bueno, pues, veo a crisis, bueno, somos unha pyme, este tipo de proxectos requieren unha inversión moi fuerte, inicial. Imagino que sí. É unha tecnoloxía... Dos de gestores hai unha obra civil moi importante. E despois ten que ser viable económicamente. Evidentemente, unha empresa é para gañar cartos, non para perderlos, non? Entonces, no tema dos... Aí é onde está tamén un pouco o tema. Dentro dos residuos orgánicos biodegradables, todos teñen capacidade de produción de metano, de produción de biogás. Hai residuos que teñen unha alta produción.